Bueno, boas tardes, a ver, despois eu traigo gafas. Bueno, estou encantado de que teña aquí Mercedes Rosa. Bueno, comentar que é licenciada en Xeografía e Historia da Arte, en especialidade de Arte Moderna e Contemporánea. É membro do Padroado do Museo do Pobo Galego, crítica de arte en diversos medios de comunicación e, sobre todo, bueno, pues é moi conhecida porque durante anos estuvo levando a sección de crítica de arte da Voz de Galicia. Tamén é responsable como comisaria de arte de moitas das mellores exposicións que nestas últimas décadas se fixeron en Galiza, non? Por nomear algunhas, pois, Camino de Volta no 2016 na Casa da Parra, Leopoldo Novo Alén do Tempo, que é unha exposición que fixo para a Fundación, que foi itinerante, Coruña, Santiago, etc. Itinerarios artísticos no 2016, itinerarios artísticos colección de José Jove, que tamén itinerou por prácticamente todo o país, non? E, bueno, e hai unha que normalmente cando abre un Google non aparece, pero que a mí me alembro con un especial agarimo, non? Que é Diálogos co Silencio, que é unha exposición preciosísima que fixeron coa San Domingo de Bonaval no ano 2000. O que vai falar é da muller e a arte da resistencia, e podemos asegurar que é unha das que máis sabe do tema, co cal non deixa de ser un mito. Aquí os compañeros me están lembrando tamén que hai un papeliño para asinar a saída e no mostrador, que, bueno, é un poquinho un toque de atención ás autoridades políticas para ver si se acordan e se organizan un poquinho para dotar de unha programación a este espacio que é estupendo e poder, pois, non ter isto 9 anos, sino, pois, se posible, todos os meses do ano. E con isto nada máis, simplemente os deixo aquí con Mercedes e preguntar. Bueno, primeiro, boa tarde a todos. Moi agradecida a Asociación Pompa do Arco por haberme invitado. Estou encantada de estar incluso contravento hoxe aquí en Foz. En fin, é unha zona, un territorio, unha comarca preciosa, fermosa, coa que disfruto sempre que veño. Moi agradecida por estar tamén aquí neste Ágora e sumome ademais a esas ilusións de que isto se convirta nun centro cultural como, bueno, unha xestión que poda levar a cabo unha boa programación, desde logo. Bueno, eu vou falar un pouco desde o punto de vista de historiadora. Eu son historiadora da arte, ainda que moita xente me coñece como crítica da arte, en realidade eu nunca deixo de ser historiadora da arte. Por lo tanto, é unha visión moi historiográfica e é unha revisión un pouco, evidentemente, subxectiva, sempre moi concreta, porque nunha hora tampouco dá para máis, pero unha visión historiográfica ao redor da muller a través de distintos períodos, de distintas épocas na pintura, na escultura, etc. Gustaría iniciar a miña intervención coa historia deste cadro. É un cadro datado en 1801. Trátase do retrato dunha estudiante de dibuixo chamada Charlotte Duval, que é representada no momento de tomar os seus apuntamentos. Este cadro mercouno o Museo Metropolitan de Nova York en 1922 por $200.000 a un particular. Atribuíuse entón a obra a Jacques Louis David, un artista vinculado ao neoclasicismo francés, famoso polos seus cadros de historia, recreados na Antigüedade Clásica, autor, seguramente o coñecedes, entre outros, de A Morte de Marat. A imaxe desta alumna de artes responde formal e conceptualmente ao estilo do pintor francés. A muller leva unha túnica branca e un peiteado de rizos
inspirado en modelos escultóricos da Grecia clásica, represéntase nun interior sen xoias nin adornos de ningún tipo, cunha actitude delicada, algo ensimismada, mirando de fronte ao espectador e cunha carpeta de debuxo na man. Ao fondo aparecen dúas misteriosas figuras que ofrecen a coartada perfecta para a aplicación da perspectiva tradicional. A obra incorporouse á colección do Museo da Institución Neoyorquina e foi rotulada como exemplo do austero gusto da época, que definía a produción do recoñecido pintor francés. Anos máis tarde, xa nos anos 50 en concreto, o entón director do museo, Charles Stein, despois dun concienzudo estudo do cadro, certificou con toda seguridade, corrixindo monografías anteriores, que a autoría deste non era de David, sino que pertenecía a unha muller, Constance Marie Charpentier, discípula aventaxada do mestre francés, que gañara con ese retrato a medalla de ouro no Salón de París a principios do século XIX. Stein engadiu, ademais, ao dato verificable da medalla, afirmacións subxetivas que feminizaban, de alguna forma, a composición. Decía: todo parece revelar o espírito femenino, a súa poesía literaria máis que plástica, os seus evidentes encantos e as súas debilidades sabiamente veladas. A continuación, e con moi pouca rigorosidade, o director deixou o nome de David na lenda que acompañaba o retrato. En 1977, é dicir, 26 anos máis tarde, retirouse por fin o nome do pintor francés, que non era o autor do cadro, e pouco despois, en 1980, volveuse corrixir o rótulo no que aínda a sabendas que era unha muller a pintora, de novo escribiuse pintor francés descoñecido. Parecía claro que mesmo coa confirmación absoluta da autoría da muller, aos responsables museísticos lles custaba aceptar que aquel valioso e magnífico exemplo pictórico do chamado estilo imperio estivese executado por unha muller. Os seus prexuicios impedíanlle recoñecelo, así que antes de admitilo, a obra pasou a ocupar un lugar relegado, deixou de ser un cadro perfecto e inesquecible e acabou sendo unha máis das moitas creacións realizadas por mulleres que pasan ao cesto do esquecemento. Este episodio, co que empezo esta conferencia, recórdanos que durante moito tempo hubo dúas categorías, muller e arte, e que as dúas foron esferas excluíntes. Aínda que os motivos de exclusión cambiaron coas épocas, podemos afirmar que moitos parámetros se mantiveron inamovibles, apostados en arcaicos, perversos e dominantes signos de tradición patriarcal, en visións intencionadas que asociaban feminidade, sensibilidade ou delicadeza con debilidade, e que son as mesmas que, en cambio, afilian a xeneralidade só a artistas varóns. A presenza da muller na arte tivo durante séculos un papel moi marxinal, cando non invisible, polo menos en canto ao seu papel como creadora, porque é evidente que se nos referimos a muller como obxecto, é dicir, como motivo de creación, temos dende a antigüedade numerosos e variados exemplos, xa que a imaxe da muller foi un dos pretextos máis recorrentes. Foi vista dende a prehistoria como deusa da fecundidade, máis tarde a iconoloxía religiosa simbolizou no ben e no mal, na representación da Virxe María e de Eva. No Renacemento e posteriormente no Barroco convertérona en protagonista mitolóxica, foi tamén nai e prostituta. Aquí
nesta obra tan bonita, tan fermosa de Asorey, foi prostituta con Picasso, e tamén un personaxe tráxico cando non foi musa. A muller, polo tanto, como obxecto artístico, foi caracterizada de 1000 maneiras. Pero e o seu papel como suxeito, é dicir, como artista, tivo a mesma presencia activa? Pois obviamente non. Na historia oficial foi unha intérprete silenciada. Existiron creadoras nos distintos ámbitos da literatura, a arte ou a música, pero non foron recoñecidas. As súas creacións poden rastrexarse dende a antigüedade, como pode comprobarse a través dos textos de Plinio el Viejo, que na súa Historia Naturalis atribuía, por exemplo, a orixe da pintura a filla do oleiro Butatis de Sición, ademais de recoller o nome de 6 mulleres pintoras do mundo clásico grego. Posteriormente, no Renacemento, Vasari incluiu nas súas biografías mulleres contemporáneas, apostilando que a dilixencia era a virtude delas, mentres que a inventiva pertencía exclusivamente ao xenio masculino. É común a todas as fontes o tratamento da existencia da muller artista como unha excepción. Hoxe sabemos que houbo escritoras, compositoras ou ilustradoras nos mosteiros medievais, poetas e pintoras na Italia dos Medici, que algunhas axudaron a transformar no París de principios do século XX a modernidade en vanguarda. Tamén sabemos que non poucas quixeron participar da compracencia oficial e que para iso se viron obrigadas a renunciar mesmo ao concepto de identidade. Outras, como por exemplo Elisabeth Sirani, tivo que facer fronte ás dúbidas generalizadas no seu tempo dos que desconfiaban de que fose realmente ela a pintora dos lenzos como estes, polo que rematou por pintar todos os seus cadros en público. Non faltaron as que necesitaron disfrazarse, tomando a identidade do varón para poder entrar en lugares prohibidos, adonde podían, por exemplo, traballar. No caso, por exemplo, de Rosa Bonheur, é unha pintora francesa especializada na representación de animais, que frecuentaba as feiras de gando vestida de home ou os matadeiros. Para poder facer isto, houve que tramitar un permiso da policía, pero sempre disfrazada, non podía entrar como muller. A arte feita por mulleres existiu sempre, claro que existiu, pero estivo solapada por unha serie de factores sociais e culturais que perxudicaron considerablemente unha investigación obxectiva. O comezo dos estudios teóricos iniciaríase a par que as loitas sufraxistas a finais do século XIX e serán retomados, corroborados e consecuentemente ampliados coa revisión historiográfica que se fai xa na segunda metade do século XX. Unha revisión que, entre outras cousas, demostrou que nunha obra de arte o importante son as súas calidades e as súas cualidades, a súa creatividade e a súa artisticidade, por enriba de que o autor sexa home ou sexa muller. Afortunadamente, pois, desde hai un tempo existe unha base bibliográfica achegada por especialistas que nos permite internarnos en figuras relevantes cunha produción durante séculos esquecida ou atribuída a homes. Imos lembrar aquí trazos biográficos de algunhas desas protagonistas menosprezadas da historia da arte, trazos que non pretenden unha descripción exhaustiva, ni siquiera unha lista única, pechada e absoluta. A intención é simplemente un achegamento aos motivos causantes de que a arte feita por mulleres fose sempre unha arte construída dende a resistencia. É posible facer un percorrido lineal dende o Renacemento ata o século XX que axude a comprender a evolución do tema ao longo dos séculos.
No Renacemento hai que remontarse á Italia do século XVI, en pleno desenvolvemento do humanismo, o momento no que a sociedade abandona os esquemas medievais e xurde con forza o concepto de artista como xenio. Neste ámbito desenvolvese a obra dunha das primeiras pintoras que coñecemos agora, Sofonisba Anguissola. Esta muller leva a cabo o seu traballo mentres se forxa o debate sobre a intelixencia femenina e a conveniencia ou non de instruir as mulleres. Moitos son os que manteñen o espírito medieval da educación. Dentro dese espírito atópase o poeta e religioso agostiño Fray Luis de León, que en La Perfecta Casada escribe algúns dos requisitos de calquera muller de ben: sumisa ante o marido, calada, modesta, honrada. Os únicos, aínda que limitados avances, os ofrece o escritor Baltasar de Castiglione, cando establece no tratado publicado en 1534 e titulado Libro do Cortesán certas normas de comportamento refinadas que deben marcar a vida de homes e mulleres. Son consellos dedicados a unha clase moi concreta, a dos aristócratas da corte de Urbino, pero que non remataron por ser unha referencia importante non só en Italia, senón tamén nas cortes de Francia, Inglaterra e España. No tratado de Castiglione defínese a dama perfecta, dice, aquela que debería cultivar a pintura, a música e a poesía. O acceso a este sentido da cultura contribuiu a que esta muller, Sofonisba, criada no seo dunha familia nobre de Cremona, sexa a primeira artista do Renacemento, que goce de gloria e notoriedade entre os seus contemporáneos. O seu pai educouna a ela con comportamentos cortesáns. Giorgio Vasari eloxiou algúns dos seus óleos dos que deixou escrito que só lles faltaba falar. E chegou a ser invitada na corte española do rei Felipe II como dama e mestra de pintura de Isabel de Valois. Hai que dicir que viviu un ámbito social exclusivo, moi afastado do que levaban outras moitas mulleres as máis, que, segundo conta Shirley Manghini, vivían na rúa e nos portais de casas e comercios e eran consideradas xeralmente prostitutas pola súa condición de solteiras e vagabundas. Sofonisba coñeceu a fama en vida grazas ao seu traballo como retratista, aínda que nunca puido vender un cadro. As súas obras ofrecíanse como regalos e ela mesma era pagada con ricos presentes. A gran destreza da pintora co debuxo enmarca dentro dunha tradición nacida en Lombardía os estudios fisonómicos de Leonardo da Vinci. Moitas das súas composicións, non sempre asinadas, foron atribuídas durante tempo a Tiziano, a Van Dyck ou a Zurbarán. O non asinar as obras de arte, os cadros, vai ser algo moi recurrente ao largo da historia. Isto, a partir do Renacemento, as mulleres non firmaban os cadros, por iso moitas das obras do Renacemento, do Barroco, do século XIX, empézanse a coñecer xustamente agora. Créese que realizou preto de 25 cadros, aínda que só se conservan 9 asinados e datados. Nalgún aparece unha inscripción da súa propia man bastante clarificadora. Sofonisba Anguissola, virxe, pintou este cadro ela soa. A outra excepción renacentista é Lavinia Fontana. Lavinia Fontana está descrita moi ben, ademais, por Alberto Manley nun fermoso ensaio. É coñecida por retratos como este, dunha nena pertencente a unha familia que padecía hirsutismo. A súa pintura encádase dentro do manierismo, tivo crédito entre os seus contemporáneos e foi incluso admitida na Academia Romana, pero posteriormente a súa obra caeu no total esquecemento. Recuperouse fai escasamente unhas décadas. Máis
Máis tarde, xa no barroco, no século XVII, desenvolve o seu traballo Artemisia Gentileschi, pintora vinculada á escola de Caravaggio. Aquí teño que facer mención e, ademais, teño que decir que se alguén quere recrearse na obra de Artemisia, hai unha novela moi fermosa de Xavier Paz que recrea a vida desta pintora. A súa trayectoria coincide cunha época de convulsións, de fortes disputas religiosas, de marcadas diferenzas políticas entre os estados e unha etapa, a do barroco, na que a representación do mundo visible sofre unha revolucionaria transformación técnica coa incursión da luz e a proxección de sombras que fortalecen o dramatismo teatral das composicións. Artemisia, filla de pintor, traballa incansablemente en Roma, recibe encargos e consegue un nome no difícil e masculino mundo dos artistas. A maioría das mulleres entón pasan a súa existencia recluídas nas súas casas. Ela aprende no taller do seu pai as técnicas pictóricas, demostrando unhas cualidades superiores ás dos outros alumnos. Con só 17 anos firma e data a súa primeira obra. Mais pouco despois a súa vida dá un xiro dramático ao ser violada por Agostino Tassi, un dos amigos do seu pai. Este, o pai, denuncia e afronta a súa filla No xuízo, Artemisia expúxose ao escarnio público contando con todo tipo de detalles a violencia da que fora víctima. A fama da súa deshonra perseguiuna sempre. A súa biografía ten, como se ve, particularidades tráxicas. Especialistas na materia, como Estrella de Diego, consideran que en casos como este, biografía e obra non teñen por que obrigatoriamente analizarse ligadas para non caer na sobrevaloración dun suceso biográfico por enriba do traballo profesional. Pero o certo é que esta obra en concreto, na que se representa o momento da decapitación de Holofernes por Judith, redimensiona en certa medida a relación que xorde en non poucas ocasións entre a arte e a vida. Artemisia semella aquí ser Judith, a heroína xudía. Podémonos imaginar quen está a facer o papel do caudillo Holofernes, non? Seguindo o noso percorrido, chegamos ao século XIX, tempo no que despunta un conxunto de grupos reformistas que indican as inquietudes por parte da clase media cara aos cambios sociais e económicos que se producen naquel momento. Un dos movimentos, o feminismo, aparece por primeira vez como un movimento social de carácter internacional. Hai grupos reivindicativos dos dereitos da muller en Estados Unidos, Inglaterra, Francia ou España, nacen organizados en torno á reclamación do dereito ao sufraxio, ao que se sumarán outras reclamacións de tipo social, como o dereito á educación ou o traballo. O debate da cuestión feminina afectou as creadoras que en moitos casos non lograron superar a contradición que supoñía ser artistas e non poder ensinar os seus traballos. A exhibición pública en moitos países estaba vetada para elas. En España, por exemplo, aínda contando con iniciativas como as de Concepción Arenal ou Emilia Pardo Bazán, o certo é que a que se impuxo foi unha legislación baseada na discriminación, na que a muller casada non dispoñía de autonomía persoal ou laboral, tampouco tiña independencia económica e nin tan siquiera era dona dos ingresos que xeraba o seu propio traballo. Debía obedecer ao marido, necesitaba a súa autorización para desempeñar actividades económicas e comerciais, para establecer contratos e mesmo para realizar compras que non fosen as de consumo doméstico. Un dos primeiros intentos de dar educación superior á muller no ámbito artístico nacional foi o promovido pola raíña Isabel de Braganza e aprobado en 1819 por Fernando VII coa instalación dos estudios de debuxo e labores
para nenas e xóvenes na Real Academia de Belas Artes de San Fernando. O de dibuixo e labores, isto o subrayo, porque vai ser algo que dure prácticamente hasta que chega a transición. As clases eran impartidas por profesores varóns, aínda que nas aulas, en horario de clases, debía de estar sempre presente e vixiante unha muller, quen adoitaba ser unha viúva que contase con boa reputación. Con todo, desde mediados de século, a revisión histórica topou unha gran cantidade de creadoras en Europa e Estados Unidos que lograron destacar, a pesar dos numerosos obstáculos, de mulleres que loitaron dende o feminismo ou dende unha actuación independiente, non integrada necesariamente en organizacións reivindicativas. Entre 1860 e os anos 30 do século seguinte, nos progresos artísticos que revolucionaron a arte en toda a súa dimensión, tamén puxeron o seu grao de area algunhas creadoras. Incluso en contra e pese a comentarios como este de Renoir, que non tivo reparos en afirmar que consideraba que as mulleres escritoras, xuristas e políticas eran como monstruos, algo así como tenreiras de 5 patas. A muller artista, decía, é meramente ridícula, pero estou a favor das cantantes e bailarinas. Aínda así, algunhas das súas competitivas compañeiras de Renoir sobresaíron, entre tanto, incoherente revolucionario. É o caso, por exemplo, de Berthe Morisot e de Marie Cassatt, que exhibiron os seus cadros nalgún dos salóns de pintura que se celebraron en París. Ambas as dúas interesáronse como boas impresionistas por trasladar ao lenzo os efectos da luz, as pinceladas soltas e as cores vivas, pero mantivéronse prudentes nunha iconografía familiar e a representación de mulleres tomando té, cosendo, tecendo ou xogando cos fillos. Algunhas das biografías máis dramáticas e tristes desta época veñen da man do que se chamou a mitificación do artista. Mulleres atrapadas entre o amor e a devoción, ás veces enfermiza, cara a un pintor, un escultor ou un fotógrafo, que se ven obrigadas a deixar a súa profesión nun segundo plano para non facer sombra ao compañeiro ou que mesmo rematan por pagar esa relación coa súa vida. O mito do artista home é unha constante dende a antigüedade clásica ata hoxe. Especialmente forma parte da singularidade do Renacemento, etapa na que os creadores son respectados como seres divinos. Lembremos a definición dada por Alberti do artista: alter deus. Igualmente, aínda que obviamente noutro contexto, a finais do século XIX e inicios do XX, moitos creadores se creen aínda hereditarios de dádivas vinculadas exclusivamente ao home. A partir desta etapa de principios do século XX, xurden unha serie de contradiccións no propio ámbito artístico. Os homes realmente máis creativos, xeralmente imos ver, que son os máis reaccionarios coas mulleres. O home é o único xenio. Impón a súa lei. Os artistas impresionistas ou os vanguardistas, xa dos ismos do século XX, atópanse cunha serie de avances artísticos que eles mesmos promoven, paralelos a avances sociais que, en cambio, os desbordan. Exemplos de amores e desamores, como os subtitulou Rosa Montero, desa adoración obsesiva polo artista, desa virulenta mitificación e do sacrificio profesional e persoal que levan a cabo algunhas mulleres, hai numerosos exemplos. Remítome, por exemplo, a Modigliani, que en palabras do escritor Gonzalo Bujidos era baixo e adicto aos excesos, pero tremendamente exitoso coas mulleres. Maltratou a moitas delas, mesmo físicamente.
Dúas delas, a escritora e xornalista sudafricana Beatriz Hastings e a pintora Jane Evterling, suicidáronse. Unha cando o pintor a abandonou e a outra ao morrer este. Outros innegables creadores e as súas... non é esta. Ahora, sí. Outros innegables creadores e as súas respectivas sufridoras foron, por exemplo, Man Ray e a súa asistente Berenice Abbott ou a súa compañeira Ali Miller, ambas as dúas fotógrafas, Kandinsky e a pintora Gabrielle Minter, Breton e a tamén pintora Jacqueline Lamba, ou xa os coñecidos Picasso coa bailarina Olga Kopeova e a fotógrafa Dora Maar. Todas estas mulleres quedaron na sombra e sufriron esa idea mitificada do artista, do home como artista. Pero, sen dúbida, unha das historias máis tristes é a de Camille Claudel, discípula do escultor Auguste Rodin. Naceu entre eles unha paixón que perturbará a vida do París máis conservador de finais do século XIX e que deixará pegadas irreversibles no membro socialmente máis débil, a muller. O vello Rodin manterá un idilio coa moza, vixiando con receo e temor a súa habilidade técnica coa escultura. Ela tería podido destacar por si mesma, coñecía o oficio, era creativa, pero entón resultaba inconcebible que a discípula superase o seu mestre. A relación non tivo peor final para Camille, sentenciada a estar internada nun sanatorio psiquiátrico durante 30 anos. Dende ali asinou centos de cartas de súplica dirixidas ao seu irmán, o poeta Paul Claudel. Antes falábamos das contradicións dos intelectuais de principios do século XX, nas que, como explica Victoria Convalía, non manifestan ningunha perda de conciencia nin de loucura. Nunha delas escribiu: "É terrible ser abandonada desta forma". Os cambios que se producen a nivel social, cultural e artístico alcanzan, aínda que con retraso, tamén a Galicia. A transición de século achega ao noso país os primeiros nomes de mulleres artistas silenciadas e silenciosas. Estes inicios de século non son precisamente épocas doadas para que as mulleres sobresaísen na arte. Esta actividade será considerada como un complemento ás súas tarefas femeninas e non como unha actividade profesional. As mulleres traballarán, como se publica, por exemplo, no xornal El Heraldo de Madrid, sen contaxiarse coas extravagancias e tolerías en moda. As dificultades de incorporación ao mundo profesional artístico son notorias. As escolas de dibuixo estaban dirixidas por mestres e as pintoras encadeadas a unha moralidade implacable. Fernando Pereira comenta que o simple feito de querer ser pintora supoñía ter que romper cuns esquemas prefixados que a muller pintora desempeñaba, un traballo secundario, anecdótico, valorado de maneira similar ás manualidades. Unhas palabras de Emilia Pardo Bazán dirixidas ás mulleres recollen o sentir do momento. Gusten de los idiomas, la geografía, la música, el dibujo, siempre que no superen el límite de afecciones y no se conviertan en vocación seria y real. Sin embargo, hubo quien intentó manter o tipo dentro dese orden, dese desdén conservador e realizou a súa actividade pictórica compartindo, iso sí, coa súa faceta de nai e esposa, e sen descoidar os labores propios do seu sexo. As únicas institucións ás que tiveron acceso na súa educación plástica foron as sociedades económicas que, como a de Santiago, formará mulleres pintoras. Algúns artistas
aceptaron de forma, esto era o que decía Emilia Pardo Bazán, algunos artistas aceptaron de forma particular, moi concreta, no seu taller a algunhas alumnas. É o caso de Álvarez de Sotomayor, que tivo a Elena Olmos, ou Fenollera a Elvira Sandiso. Pero hai un exemplo no que me quero deter especialmente, que é o de Dolores Díaz Baliño, de Lolita Díaz Baliño, que recibiu as súas primeiras clases cos seus irmáns Camilo, Indalecio e Ramiro. Esta artista crece no seo dunha familia vinculada á arte. Accede a unha bolsa da Deputación da Coruña, que lle é concedida, pero que rexeita, segundo documenta Beatriz Graña, por motivos familiares. E xa nos anos 20 e 30 chega a realizar varias exposicións individuais en Santiago, en Coruña, en Palma de Mallorca e na Habana. É membro da Real Academia Galega de Belas Artes e dá clases na Escola de Artes e Oficios e no Instituto Femenino da Coruña. Entre as súas alumnas contanse a María Antonia Dans, María Elena Gago e Carmen Arias Mimina, a muller de Díaz Pardo. As súas acuarelas e dibuxos, algúns deles utilizados como ilustracións de libros, participan formal, máis que conceptualmente, da corrente simbolista. A súa opción estilística entra dentro dun ámbito estético amable, onírico, decorativo, de afirmación subxectiva e imaginativa. Ela e máis Mimina aproban o examen de ingreso na Escola de Belas Artes de San Fernando en 1942. Eran as dúas únicas mulleres da escola. Despois, Mimina cásase con Isaac e deixa a súa carreira, mentres Lolita Díaz Baliño se illa definitivamente na Coruña, apartada da vida pública, e aínda que seguirá pintando, será, como recorda Mimina, inxustamente esquecida, aínda sendo un ser extraordinario, unha acuarelista e dibuixante importantísima e unha persoa cunha sensibilidade fora do común. Por esa mesma época traballa tamén Julia Minguillón en Lugo, nuns canos ben distintos. É subvencionada pola Deputación Provincial de Lugo para cursar estudios na Escola de San Fernando. Entre as súas obras máis representativas están as coñecidas A Escola de Doloriñas e A Miña Familia. Esta última escena retrata a perfección a vida burguesa de posguerra na que se move. Aparece en ela o seu marido, o escritor e director do Faro de Vigo, Francisco Leal Ínsula, e os seus fillos. Pero se hai unha pioneira, e aquí nestas terras coñecese ben, consciente do significado do papel da muller artista traballando entre homes, é Maruja Mayo. En 1923 trasládase a Madrid e infiltrase na vanguarda da época, pero non sen dificultades, porque a vanguarda era un círculo pechado. Como describe Ángel González García, era un círculo de tipos raros, bohemios e golfemios, cheo de contradicións e ambigüedades, e con ideas nas que, malia o seu carácter progresista, aínda se impoñían as prerrogativas do discurso masculino. A artista é consciente do rol que lle tocou vivir. A ela e as súas compañeras de faena, un rol que, como ben relata Erika Bornai, non escapan da dual groseira caricatura de muller virxe ou ben muller prostituta. Nesa situación, a implicación da pintora na xeración do 27 non foi conta, e necesitou de certos rexistros de adaptación que a levaron a aparecer diante dos seus compañeiros como unha persoa excéntrica e algo tola. Maruja Mayo gustaba de arranxarse, de maquillarse con xenerosidade, tamén de saltarse afectadas e moxigatas normas sociais. Paseaba do brazo de Concha Méndez, da mesma forma que o facía do de Lorca, Dalí, Buñuel ou Alberti, e participaba dos faladoiros nos que se discutía sobre literatura ou política. En definitiva, quería ser aceptada polo seu pensamento e pola súa arte, para o que remata por adaptarse a aqueles, entre comillas, tipos raros. Un buscado mimetismo
non sempre ben comprendido polos convencionais homes da vanguarda madrileña, transgresores na concepción da súa obra e reaccionarios en canto á imaxe da muller se refire. Un crítico da época, Quiroga Plá, interésase por unha das súas exposicións, dedicándolle un texto ben significativo, no que revela que Maruja Mallo é un pintor, máis ben que pintora. En definitiva, o artista, cando merece este nome, é Adán, Apolo, varón en suma, e a arte, exercicio especificamente viril. Estas palabras evidencian a clara o contexto social que reinaba no círculo madrileño, no que a muller, mesmo entre a élite máis progresista, seguía estando relegada a un segundo lugar. Contemporáneos de Maruja Mallo e que sufriron os mismos roles tradicionais foron Frida Kahlo, Leonora Carrington, George O'Keeffe ou Tamara de Lempicka. Todas teñen en común terse rebelado contra o seu destino. O mesmo que aconteceu con españolas como Ángeles Santos, Remedios Varo e María Blanchard. Ángeles Santos reflectiu a parte máis oscura da súa biografía nalgúns dos seus cadros tamizados pola corrente de moda nos anos 20 e 30, a nova obxectividade. Nesta peza, titulada Familia ceando, reinterpreta a súa propia familia, vingándose das restriccións familiares que a obrigaban a vivir enclaustrada en Valladolid, unha vida que a asfixiaba e que a deprime e da que en van durante anos logra escapar, porque a súa familia, cando o intenta, a interna algún tempo nun psiquiátrico. Remedios Varo integrouse no mundo da vanguarda relacionándose con personaxes como Dalí, con quen estuvo incluso unida sentimentalmente. Chegou a participar na Exposición Internacional de Surrealismo en Tokio en 1937 e despois da guerra exiliouse en México, onde alcanzou notoriedade. Foi das poucas que se podería dicir que converteu os seus sonos en realidade. Non así María Blanchard, que sufriu desprezos pola súa deformidade, parecía unha severa escoliosis, ata o punto de ter que deixar a súa cátedra de debuxo en Salamanca polos insultos e vexacións a que a sometían os seus alumnos. As súas propostas inicianse na pintura tradicional, pasan logo polo cubismo parisiense, coa influencia do seu grande amigo Juan Gris, para rematar nunha figuración persoal matizada polo constructivismo. Nalgúnas das súas obras, como esta, reflíctese a fragilidade e a dor que ela padeceu ao longo da súa vida. Despois da segunda metade do século, chegan tempos para que as artistas dentro do contexto da historia occidental reclamen o seu espazo, xa sen temor. A súa arte non terá que loitar dende as trincheiras, aínda que a carreira de obstáculos non desaparecerá por completo. Por iso, seguirán sendo tan necesarias mulleres como Le Krasner, que era a muller de Pollock, ou Louise Bourgeois, Eva Hesse, Ana Mendieta, ou este grupo, que non o puxen, de as coñecidas Guerrilla Girls, que chamarán ao público coas súas creacións a unha reflexión sobre os dereitos da muller, pero que non o teño. Sí, están aquí. As súas propostas serán referencia para as xeracións máis novas. En España estamos falando da época franquista e máis concretamente en Galicia, artistas como María Victoria de la Fuente ou María Antonia Dans ou Elena Gago, por nomear a tres, traballarán baixo os imperativos franquistas cunha pintura amable e pouco ou nada comprometida. A verdadeira liberación chegará coa transición. Os avances sociais e políticos tamén afectarán a relación da muller coa arte. Nas últimas décadas, un amplo eclecticismo xermolará nunha diversidade de actuacións en todos os ámbitos e prácticas artísticas nos que participará a muller activamente. O marco nestas últimas décadas mudou
muda afortunadamente, pero nada máis preto que a relación de artistas, por exemplo, que temos aquí, na Mariña, a ver se que están nesta ágora cultural de Foz, que como moitas outras traballarán a cotío no mundo da creación. Atrás quedan pois aqueles tempos nos que a presencia femenina se aceptaba só a cambio de que non se cuestionase a hegemonía do discurso masculino. Ainda así, sigo pensando que quedan chanzos por subir. Abonda con revisar os fondos de calquera museo de arte contemporánea para comprobar que sigue habendo neles máis obras de homes que de mulleres. Fai moi poucos días saíron unha serie de estadísticas no Museo Reina Sofía, que é un museo relativamente reciente, non estamos falando do Prado, no que, é dicir, os fondos fixeronse a partir dos anos 90, bueno, pois hai como 7.000 obras e pico de homes, de artistas, e 3.000 e pico nada máis que de mulleres. E máis, de cando en vez, sorprendémonos tamén coa aparición de algún home novo recuperado do pasado, como o da artista sueca Hilma af Klint, pintora abstracta, que asinou o seu primeiro cadro en 1911, pero o autor que en cambio pasou a historia como o primeiro protagonista daquela xesta vanguardista foi Kandinsky. Como vemos, a historia non é monolítica, vai evolucionando coas épocas. Por iso, nestes tempos actuais dunha insaciable e tragona globalización, volvemos ao principio desta intervención. Artistas homes ou artistas mulleres? Podemos afirmar que a nova arte formúlase dentro do individualismo creativo e dende un colectivo que maiormente traballa por a igualdade na disparidade de criterios artísticos. Unha batalla que tamén ten o seu fronte aberto na cultura, un ámbito no que aínda é necesario romper atrancos. Ímonos quedar con unha frase positiva e esperanzadora dunha referente e combativa muller, Louise Bourgeois, que soubo das barreiras impostas ás creadoras, barreiras contra as que loitou e as que acabou por dominar. Cada día, decía a escultora, é unha nova ocasión para tentalo. Mañán tamén. Aí fora existe toda unha vida de oportunidades encadenadas. Ímonos quedar con esta frase. Moitas gracias. Sí, eu quería preguntar canto queda por investigar dese traballo oculto da creación femenina na historia da arte? Bueno, moito, pero nestes últimos anos estáse avanzando moitísimo. O ano pasado, o Museo do Prado fixo por primeira vez unha exposición dunha muller no Museo do Prado. Era a de Clara Peters, unha artista, unha pintora fantástica de bodegós barrocos, que estaba prácticamente no esquecemento. Había 2 ou 3 pezas no Museo do Prado, pero nunca se dera a importancia debida. Por primeira vez fixose unha exposición. E así vanse recuperando os nomes das artistas. Maruja Mayo é certo que desde os anos 90 está moi reivindicada, e a súa figura, ademais, e a súa obra moi estudiada. Este ano dedícase a ela, a Real Academia de Belas Artes. Pero hai outras moitas que todavía siguen silenciadas, que están aí, pero que pouco a pouco, eu supoño que polos estudios que se están facendo irán saindo. Pero seguro que hai moitas máis e que ten que haber máis, e que non pode ser que a historia da arte se sea solamente de pintores, de homes. É imposible, ou de escultores. É dicir, tiña que haber mulleres que estaban pintando naquele momento,
pero non podían firmar os seus cadros. É dicir, non estaban asinados os cadros. Por lo tanto, moitos deles, seguramente moitos cadros de mulleres, pasarán hoxe pois por ser de Tiziano ou de, en fin, de calquer artista barroco ou de David ou de calquer artista do século XIX. Entón, eu creo que pouco a pouco irás avanzando e que irán saindo nomes que teñen que sair. De feito, hai moita bibliografía xa que se está presentando nestes últimos anos con biografías de artistas desconhecidas. Pero, bueno, unha, por exemplo, que todavía hai que estudiar é Díaz Valiño, Lolita, que prácticamente sabemos que hai como cerca de 9 ou 10 cadros pintados por ela, pero tiña que haber moitos máis porque, según Mimina, a muller de Díaz Pardo estaba pintando continuamente, dibuixando, e non están esas obras, non están nin firmadas nin as ten nadie, o sea que ainda queda por estudiar e traballarse. Mira, esa relación que dixeche entre artista masculino e femenino ocorre no mismo na historia da arte. É dicir, os historiadores da arte preeminentes suelen ser masculinos máis que femeninos. Bueno, a ver, si poderíamos trasladar toda esa relación que existe entre artistas mulleres e homes a relación de historiadores mulleres e historiadores homes. É obvio que as mulleres, sobre todo neste país, empezamos a estudiar a historia da arte desde mediados do século XX para aquí, non? É dicir, que antes prácticamente non estudiaban as mulleres ou había moi poucas que estudiaban. Pero tamén se pode incluso levar a xestión cultural e artística. Cantas mulleres existen nestes momentos directoras de museos importantes? Moi poucas. É dicir, podíamos contalas cos dedos das mans. É dicir que todavía sigue existindo ali unha traba que impide a muller, incluso na xestión cultural, alcanzar os postos que teñen os homes. Está clarísimo, non? A ver, no caso, por exemplo, actualmente das historiadoras da arte ou das críticas da arte, eu creo que nestes momentos empezamos a ter as mesmas posibilidades, ou teñen as xeracións novas as mesmas posibilidades que os homens, non? Que non hai tantas trabas. Pero cando falamos da xestión cultural xa non é o mesmo. Xa non é o mesmo. É dicir, normalmente as mulleres ocupan nos museos sempre un segundo posto. E eu podes decir que coñezo moitos directores de museos, subdirectoras, por exemplo, ou asesoras ou colaboradoras que neste caso estarían por enriba incluso dos directores. É dicir, están moito máis cualificadas profesionalmente, pero se pertenecen, por exemplo, a institucións políticas, pois aí hai unha traba evidente que impide en moitos casos que a muller chegue a donde está o home. Só eu penso. Bueno, pois... Que prejuizos siguen detectándose socialmente nas estructuras formativas? Que prejuizos siguen detectándose para que a muller poda ter o seu lugar no ámbito da creación sin ter que comportarse como un home ou asimilarse a un sistema patriarcal? Bueno, vamos a ver, as relacións que os exemplos que eu ponía de mulleres que se tienen que comportar como homes en realidade forman parte do pasado, non? Actualmente eu creo que non se chega a esa idea, creo eu.
Pero eu deixo unha pregunta para a reflexión en canto a cuestión formativa, é dicir, nas escolas de Belas Artes, nestes momentos, hai máis mulleres que homes. E están saindo máis licenciadas mulleres que homes, non solamente en Belas Artes. Se vamos a medicina pasa exactamente igual, é dicir, na universidade hai, por estadística, máis mulleres que homes. A ver, como é posible que, en cambio, existan máis exposicións, por exemplo, en grandes museos de homes que de mulleres, porque siguen habendo nas coleccións e nos fondos máis obras de homes que de mulleres, e ten que haber algún tipo de atranco que impida que as mulleres teñan os mesmos dereitos que os homes, creo eu. Bueno, eu, cando fixen o artigo das artistas que están nesta exposición, creo recordar que decía algo así como que cada vez que me piden un texto para unha colectiva de mulleres, dame moita pena, porque é tristísimo que a estas alturas teñamos que reivindicar a arte das mulleres como unha exposición. Realmente non teria que pasar eso. Eu non teño que reivindicar a arte dos homes cunha exposición, non? En cambio, das mulleres tense que seguir reivindicando. Por qué? Porque falta un espacio que hai que cubrir e que é importante, ademais, que se cubra, porque hai moitas máis artistas que mulleres que homes. Entonces, bueno, en fin, non vamos a partir da idea, da premisa de que todas as mulleres son malas artistas, son malas creadoras, en fin. Entonces, creo que non hai tantos atrancos como antes, as mulleres non teñen que compartir, creo eu, vamos, facer o papel de home, pero sí teñen máis dificultades para chegar a facer certas cousas que os homes, en cambio, eles moito máis doado. Bueno, pois, vamos deixar por hoxe, darche as gracias a todos que nos facen aquí Pois eu estou moi agradecida de estar hoxe aquí. Pido disculpas porque hoxe, en fin, tiña, non sei, algo na boca que non me daba leído ben, pero, en fin, estuve moi a gusto e moi agradecida por estar aquí, por a invitación. Vale.